O BNG propón como modelo o Plan Único de Concellos implantado pola Deputación da Coruña este ano, institución cogobernada polos nacionalistas. O BNG levou a cabo na Deputación, na que cogoberna, na Deputación da Coruña, o Plan Único de Concellos para o 2017, en que por primeira vez se establecen uns criterios de reparto obxectivos, a maneira de cooperar esta institución, a Deputación, cos concellos, é moito máis transparente, moito máis igualitaria, moito máis xusta dos que estaban establecidos previamente. Precisamente estes criterios de transparencia e equidade son os que exixen para o resto de administracións, polo que instan a Xunta a transferir os recursos públicos ao Fondo de Cooperación Local. Que na Xunta de Galicia adopten estes mesmos criterios, os criterios que se utilizaron para o pós-2017 na Deputación, no seu reparto de fondos aos concellos. É por iso que nesta moción o acordo que se solicita é instar a Xunta de Galiza a que siga os mesmos pasos que seguiu a Deputación da Coruña, transferindo directamente ao Fondo de Cooperación Local os recursos que o Goberno galego destina aos concellos, actuando, como fixo tamén a Deputación, con transparencia e obxectividade no reparto de fondos da comunidade autónoma. Esta iniciativa presentarase en todos os concellos galegos para garantir, din os nacionalistas, a obxectividade no reparto dos fondos públicos.